O presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, propón facer público o patrimonio dos 25 membros da Corporación Provincial. A Secretaría Xeral está a traballar nesta iniciativa que será levada ao Pleno e que deberá ser aprobada por maioría absoluta. Será necesaria a modificación do regulamento orgánico, xa que o actual texto sinala a publicación do patrimonio dos membros da corporación é facultativo e non obrigatorio. Mondoñedo e Ferrol renovaron a súa irmandade no Día Grande das Festas de San Lucas. Desde o ano 2005, as dúas capitais da diócesis selan nestas datas os lazos culturais, literarios e religiosos que as unen. Como é tradicional, o mesmo día tivo lugar outra das celebracións tradicionais das festas máis antigas de Galicia, a Feira de Gando Cabalar. Nos campos dos Paxariños xuntáronse centos de persoas procedentes de toda Galicia, Asturias e León. Centos de persoas participaron este mércores na elaboración dun gran lazo rosa na Praza Maior, en Lugo. O xesto simbólico pretendía sensibilizar a poboación con motivo da celebración do Día Mundial do Cancro de Mama. O acto simbólico foi organizado por El Progreso e a Asociación Española contra o Cancro. Tras a elaboración do lazo, tomaron a palabra a presidenta do Grupo El Progreso, Blanca Montenegro, e a presidenta da Asociación Lucense, Concepción de Marín. O Pazo de Tor acolle este sábado un encontro de música e cantos tradicionais. A Asociación de Escritores en Lingua Galega, en colaboración coa Rede Museística de Deputación e a Agrupación Cultural Colado do Vento, é a organizadora do evento. Habrá unha sesión de polafía con música, canto e relato de contos tradicionais. A entrada será de balde e poderá asistir calquera interesado. Palas de Rei acolle esta fin de semana o 8º Congreso sobre o Camiño de Santiago. As xornadas desenvólvense baixo o lema Percorrendo Camiños e abordan cuestións como os 800 anos da Catedral de Santiago, as cántigas de Santa María e a obra de Álvaro Cunqueiro. O encontro inclúe unha visita guiada ao xacemento de Atapuerca, en Burgos. O DJ Vilalbés, produtor desta casa, Marcos Peón, viaxará próximo 14 de decembro a Madrid para aspirar a 3 estatuillas na gala dos Music Awards, os premios nacionais máis prestixiosos da música electrónica promovidos pola revista Vicious. Peón comparte nominacións coa élite nacional do dance nas categorías de mellor DJ revelación, produtor e selo discográfico pola súa traxectoria profesional e o éxito acadado co seu último traballo discográfico Tullido Records. Conquista o público cada sábado na discoteca onde traballa, en Vilalba. O DJ lucense Marcos Peón comezou a súa carreira no mundo da música electrónica con 16 anos, no pub dun amigo. Dende entón, este xoven vilalbés non para. Ademais da discoteca, realiza bolos polas salas de música máis prestixiosas do panorama nacional e internacional. Tuven o luxo de compartir cabina cos millores disjockeys tanto nacionais como internacionais, da talla de Juan Magán, Marco Rodríguez, Juanjo Martín, artistas como Alexandra Stan, Elena George, a mesma Ina, unha cantidad infinita de disjockeys e vocalistas. Pero o gran salto como artista chega co seu último proxecto, a creación do primeiro selo discográfico digital galego, Tullido Records. Dende o seu lanzamento hai 9 meses, os seus temas soan nos postos máis altos das páxinas web con maior proxección internacional deste estilo musical. O traballo que conleva un sello discográfico é moi grande, un traballo moi oscuro que nunca se ve, nadie aprecia o que tú faz todos os días para leválo adiante, pero bueno, temos a recompensa de que está xa reconocido xa a nivel de España bastante importante. Unha carreira de fondo que este ano Peón veu recompensada coas nominacións a mellor DJ, revelación, produtor e selo discográfico nos premios nacionais máis prestixiosos do sector da música electrónica, os Vicious Music Awards. O que supón é un recoñecemento ao meu traballo dos últimos anos. É dicir, compartir nominacións cos grandes disjockeys que tú fai uns anos seguías, supón que eu levo unha traxectoria avanzado pouco a pouco. A lista de gañadores publicarase na web dos premios tras darse a coñecer o próximo 14 de decembro nunha gala especial en Madrid. Alzarse co galardón dependerá das valoracións do xurado e dos votos online do público. Desde aquí convidovos a todos a que me votedes a través da página oficial dos premios Music Awards, que é www.viciusmusicawards.com. Aí na sección de nominados podedes buscar o meu nombre e darlle a votar. Mentres poderemos disfrutar deste artista vilalbés todos os sábados na Troco ou nas súas próximas actuacións en Valencia, Cádiz, Málaga, Ribadeo e Madrid.
Desde aquí lle desexamos toda sorte. A arquitectura e a cultura únense na exposición 10 anos do Proxecto Terra. A Delegación de Lugo do Colexio de Arquitectos de Galicia expón na capital a mostra que recolle os 10 anos de vida deste proxecto que naceu co fin de que escolares e cidadáns perciban a arquitectura e o territorio como piares básicos da nosa cultura. A Sala de Exposicións do Pazo de San Marcos acolle esta mostra na que se exhibe o material elaborado nestes 10 anos de vida do proxecto a través de documentación impresa e audiovisual. Así figura, por exemplo, a historieta La Mansión de los Pampín, que con guión e debuxo de Miguel Anxo Prado conforma unha das ferramentas educativas máis coñecidas de Proxecto Terra para aprender desde a infancia a cuestionar destrozos e conceptos erróneos do urbanismo. Outra das actividades que se pode contemplar na mostra son unha serie de vídeos sobre as visitas guiadas de escolares a 7 cidades galegas, co que se pon a xuventude en contacto directo coas 5 formas básicas de organización territorial estudiadas no proxecto: a aldea, a parroquia, a vila, a cidade e a área metropolitana. A mostra está aberta ao público ata o próximo 5 de novembro. Con as súas imaxes os deixamos ata a vindeira semana. Disfruten delas.